A Estratexia Galicia Retorna recolle máis dun cento de medidas dirixidas aos galegos do exterior que queiran volver á súa terra. Ademais, foi a primeira estratexia integral de España. E hoxe viñemos ata Vigo para comprobar canto saben os galegos sobre migración e retorno. Saberías dicir que orzamento destina o Goberno de Galicia para fomentar o retorno dos galegos? Hai 4 opcións. A. Máis de 2.000 millóns de euros. B. Máis de 450 millóns de euros. C. Máis de 300 millóns. E D. Máis de 20 millóns. Más de 20 millones. Incorrecto. Más de 20. Incorrecto. Más de 300 millones. Incorrecto. A primeira. A. Incorrecto. La A. Incorrecto. Eu creo que a C. Incorrecto. B. Correcto, moi ben. Muy chula, muy bonita. Penso que a B. Correcto, moi ben. A ver. Ai, que ben. Que falla me facía, moitísimas gracias. Agora, toca a vos responder. Sabes en que ano se aprobou a Estratexia Galicia Retorna? En 1975, no 2001, no 2018 ou no 2024? Envía a túa resposta a sxecontigo@xunta.gal cos seguintes datos.